Ola, son José Luis Canosa Llones, gerente e fundador xunto coa miña esposa de Frigoríficos de Camariñas S.L. Como camariñán que son, no meu ADN está sempre presente o encaixe, pois crieime o son dos palillos da miña nai, e como non podía ser de outra maneira, apoiamos a mostra do encaixe desde os seus inicios. Unha das aprendizaxes da miña vida é que canto máis grandes son as adversidades, máis forte se volve o ser humano, uníndose para superar todas as barreiras que surgen na vida, que non son poucas. Non me cabe dúda que, se Dios quer, o ano que ven celebraremos a tan esperada 30ª edición da Mostra do Encaixe, e aí estará Frigoríficos de Camariñas apoiando a organización da mostra no que precise. Gracias a todas e a todos, moito ánimo e a cuidarse.